Xa está aquí o último candidato con representación municipal da Pobra do Caramiñal, Xosé Lois Piñeiro, de Nos Pobra. Benvido, Xosé Lois. Hola, boas noites. Xa coñece vostede o formato, 3 minutos para cada bloque. Imos comezar co de infraestructuras. Contenos un pouco o programa de Nos Pobra que ofrecedes. Moi rapidamente, o noso programa se divide en 3 apartados, que son continuidade, compromisos e proxectos. Continuidade é aquilo que íamos facendo e íamos a dar continuidade, é dicir, obras de saneamento, accesibilidade, pavimentación, dotando as estradas de beiras rúas e de recollida de pluviais. Temos que evitar ese crecemento masivo da vegetación con cunetas de formigón, eso vamos a levar a cabo en cada actuación que famos no rural, e despois levamos pois esos compromisos que nos comprometemos a facer durante estes 4 anos, e un deles en infraestructuras o máis importante vai ser a rehabilitación das naves do Areal, que por fin son públicas. Estamos en trámites de conseguir a concesión de costas para poder actuar en elas, e as vamos a recuperar para os usos que decida pois a cidadanía. Estamos todavía pendentes de darlle uso final, pero vamos a recuperar neste mandato. E en canto a proxectos, deixamos así porque dependen de outras administracións para poder levarlos a cabo. Nos gustaría destacar que queremos crear un bulevar na zona de Díaz de Rábago, facendo un carril de sentido único en dirección Ribeira, e o de dirección Boiro sería o que vai pola beira do mar, o que era a rúa a rúa Fernández Albor. E entonces o que conseguiremos era ampliar moitísimo as beiras rúas, favorecer o aparcamento, facer moito máis amable esa rúa e dinamizala para o comercio. Será a primeira fase do que queremos facer en toda a vía principal do concello que atravesa, que é a C305. Moitas gracias. En infraestructuras falou vostede de certas obras que se van que hai terreos que son públicos, que pertencen xa ao concello. Como decidirá a cidadanía para que se usarán eses terreos? Está ben, primeiro van a estar limitados, estamos falando das naves dos areos, que están dentro de costas. Está un pouco limitado o uso que se pode dar pola propia legislación de costas, pero nos faremos distintas asambleas con os sectores que nos consideramos que están implicados. Un deles, para nos fundamental, son os mariscadores e mariscadoras. Queremos que conten con dependencias propias ali, e despois outros será un pouco máis aberto a cidadanía, con asambleas veciñais no centro da vila, e que participen. Xa celebramos algunha sobre este tema, pero se foi retrasando porque as naves hasta 2018 non foron públicas, como decía antes, e polo tanto non podíamos comenzar un proceso sin asegurar a propiedade municipal. Moitas gracias por este bloque de infraestructuras. Imos agora co de servizos sociais. Se nos pode comentar un pouco o programa de Nos Pobra para este ámbito. Ben, en servizos sociais, a mí me gustaría tamén falar de ensino, porque non vai noutros bloques. Vamos a seguir mantendo os centros educativos en perfectas condicións, que foi o que fixemos este ano, estes 4 anos, investindo máis de 300.000 euros para melloras de todo tipo, desde caucho nos parques infantiles, hasta cubertas, hasta pintados. Moitísimas das solicitudes que recibimos as levamos a cabo. En servizos sociais vamos a continuar coa ordenanza de emerxencia social, tamén aprobada durante o noso mandato, dotada con 15.000 euros, se necesario incrementaremos a partida, pero para nós é fundamental. E despois levamos dúas novedades, digamos, que son o bono de gardería. Como todavía non temos unha gardería municipal, queremos garantizar que a xente teña gratuito ese servizo na Pobra. Entón, as familias que teñan nenos van a ter dereito a un bono de 60 euros por xornada completa e 30 euros por media xornada. E tamén vamos a facer un bono alugueiro para as familias xóvenes que teñan nenos menores de 3 anos, para que intentamos pois darlle un pulo ao crecemento da población, ao mantemento da población, polo menos, e que non sigamos baixando como ven pasando desde os últimos 10 anos prácticamente. Hai que frenar esa caída poblacional e queremos que se debe dar a través dos servicios sociais, precisamente, de todo tipo, pero tamén con algún tipo de incentivo destas características. En canto ao transporte escolar, non sei se hai certas axudas para os mozos e mozas que... Sí, efectivamente, eso foi tamén algo que cambiamos durante este mandato. Conseguimos dotar con unha partida suficiente para que todos os mozos e mozas que solicitaron este ano tiveron axuda. Se dan 100 euros os que están a 100 km ou menos, e a máis de 100 km 150 euros. Podemos mirar de incrementar esa cantidade ou revisalo, pero en principio agora chegamos a darlle a todos aqueles que o solicitaron, e seguiremos. Ese continuaremos dentro do noso programa, seguindo apoiando pois a xente que estudia fora e que necesita esos recursos económicos para completar os seus estudios. En canto aos máis maiores, no municipio contaron certos obradoiros ao longo destes 4 anos. Poderíamos incluílo eso dentro de cultura, pero bueno, non sei se ten que ver tamén co ámbito de servizos sociais. Ten que ver con o ámbito de servizos sociais, é unha colaboración que mantemos co centro social. Incrementamos a partida tamén. Antes se facía con a subvención da Diputación, que desapareceu co plan único da Diputación. Todas esas subvencións desapareceron,
quedou competencia do Concello e, polo tanto, incrementámola, e estamos tratando tamén de levála aos centros sociais. É unha política importantísima para nós, que é un centro social en cada unha dos lugares, 8 lugares que temos no Concello. Xa están funcionando da Ribeiriña, por exemplo, está xa a punto de ser inaugurado o do Maño, está tamén a punto de iniciarse a obra da Angustia, o resto queremos acabar de reformalos e acondicionalos, e entonces será cando organizaremos, digamos, actividades que se irán desplazando dun a outro e fomentando non só aquelas que se programen desde o propio Concello, sino que o que esperamos é que se creen asociacións veciñais que las mismas demanden actividades e nos as apoyaremos económicamente. De feito, xa temos a partido nos orzamentos. Moitas gracias por este punto. Imos agora co terceiro, co de emprego. Non sei se algunha medida para estimular o crecemento de emprego na Pobra do Caramiñal, que perdeu poboación nos últimos anos. Efectivamente. Para o emprego, o que facemos e que queremos que quede moi claro para a ciudadanía é contratar sempre que se pode legalmente, dentro dos términos legales, empresas do municipio e pagarles en tempo no que establece a lei. Conseguimos ter un remanente positivo que nos garantiza sempre ter liquidez suficiente para poder pagar aos acreedores, aos proveedores do Concello, e esa para nós é unha medida fundamental, pero tamén existen outras que xa levamos a cabo, como coworking. Precisamente onte chegou a última solicitude para o coworking, ahora xa está completo con 10 persoas e xa estamos pensando incluso en ampliarlo. Coworking é un espazo onde novas empresas se poden instalar, é como un viverio de empresas no cal se fomenta moito o traballo colaborativo, daí ven a palabra coworking. Pero tamén queremos crear un viveiro de empresas, pero diferente do coworking, un viveiro que conte con naves niño, que se chaman, naves adosadas, de pequeno tamaño, pero que sexan suficientes como para albergar algunha instalación industrial, e así, desa maneira, apoiar a empresas que estén máis, non diferentes, non de servizos solamente, como de coworking, sino empresas de produción e industriais, e que terán a oportunidade de comprar esa nave ao final dun período de tempo, se é que o negocio funciona, ou incluso, se necesitan máis, entón é o momento de trasladarse a outra, crecer, e queremos que pode ser unha maneira de fomentar novas empresas no Concello da Pobra. Ainda que, consideramos que temos un sector industrial bastante potente, que temos que seguir potenciando, mellorando as infraestructuras do polígono e apoiándonos nese sentido. Apostades entón polo coworking, credes que nos vindeiros anos poderá crecer incluso máis a demanda? É o que temos pensado, porque realmente ahora mismo, xa digo, están as prazas completas, estamos facendo encima do coworking a Casa da Mocidade. A Casa da Mocidade conta con 4 espazos, e é posible que un deles, tal vez, miremos de convertirlo tamén en coworking e crear ali uns espazos maiores, pois estar a cercanía facilitaría que o resto de dependencias do coworking tamén poderán utilizarlos, como son a sala de reunións, a sala de charlas e conferencias, a cociña, os baños, terían todo moi próximo. Moitas gracias. Imos agora co último punto dos 4, o de cultura e deporte. Podenos comentar brevemente, así nestes 3 minutos, algunhas das medidas que se teñen en conta dende Nos Pobra para os vindeiros 4 anos? Ben, aquí continuaremos, que decía antes, vamos a seguir investindo en recuperar patrimonio cultural para a pertenencia pública. Empezamos co Castro da Croa, en San Isidro. Non está todo comprado, pero si hai o orzamento necesario aprobado en pleno para facelo, e únicamente estamos pendente de que se acordou cos veciños propietarios que iban a cortar os piñeiros que teñen encima antes de efectuar a compra, para que fora un rendimento maiores que tiveran. É o único que está pendente para comprar o Castro da Croa. Vamos a seguir investindo. Non queremos concretar en ninguna edificación ou ben público protegido en concreto, porque lógicamente ten os seus propietarios e sería un pouco absurdo sin falar antes con eles levar o noso programa. Pero ese é o sentido. Hai varias alternativas por onde ir, desde edificios como a Casa da Cadea ou o Hospitaliño hasta o outro castro que temos, e intentar recuperalos de xeito inmediato para o seu uso, primeiro como ben cultural e despois como ben patrimonial. No ámbito do deporte, non sei se hai algunha medida en canto a infraestructuras ou dotación para os clubs locais. Ben, no ámbito do deporte fixemos un esforzo tremendo, e creo que foi o máis importante do noso mandato. 1 millón de euros vai destinado a infraestructuras deportivas. A maior parte foi para mantemento e recuperación, digamos, desde as pistas do Castelo que se van a pavimentar hasta o polideportivo, 300.000 euros para poñelo prácticamente como novo, o polideportivo Venecia, as gradas alta que tiñan problemas de todo tipo, estruturais e de desprendemento da cuberta, 120.000 euros para elas tamén, que tamén dotaremos de cabina de atletismo. E despois o proxecto tamén estrela, digamos, foi o módulo cuberto de atletismo, un dos poucos concellos de Galicia que vai a ter, 320.000 euros. Entón, en infraestructuras deportivas, o investimento foi tremendo nestes 4 anos, pero queremos darlle continuidade, queremos que todavía falta, e o proxecto estrella, digamos, nestes vindeiros 4 mandatos será
un complexo deportivo que queremos facer, un novo pabillón polideportivo. O da tomada non reúne as condicións necesarias, se fixo no seu día con a subvención e o Concello tuvo que acollerse ela como fora, por tanto temos que sustituílo e aparte é que non hai horas. No Concello da Pobra temos tantas actividades deportivas, tantas escolas deportivas que as persoas do común se queren solicitar unha hora para que non están federadas nin organizadas, pois prácticamente teñen que ir a partir das 10:30 da noite, co cal queremos tamén mellorar nese sentido. Pero incluirá máis cousas, pistas ao aire libre, pistas de pádel, veremos si tamén gimnasio, bueno, un complexo deportivo que se situará na parcela dotacional que temos ao lado do cementerio do Castelo, sería. Moitas gracias por a súa intervención nestes 4 grandes bloques. Agora vai ter un minuto para dirixirse á veciñanza da Pobra do Coramiñal para confiar en nos Pobra o vindeiro 26 de maio. Ben, pois aos veciños e veciñas o que lle digo é que valoren o noso traballo, que se informen, que sepan exactamente cal vai ser o resultado do noso mandato, que pensen quen se esforzou e quen traballou duramente nestes 4 anos por mellorar o Concello, e todo aquilo que fixemos que comunicamos directamente á veciñanza a través das nosas asambleas en todos os lugares que comentaba antes, a transparencia, explicándolle os nosos orzamentos, onde podían ver hasta o último euro no que se gastan os nosos cartos investindo no Concello, en servicios, teñen toda a información sempre disponible e teñen un goberno moi cercano, disposto a seguir traballando con transparencia, coa máxima honradez para todos os veciños e veciñas, e por eso solicito o seu apoio para este vindeiro mandato. Moitas gracias, Xosé Lois Piñeiro, por acudir a este programa especial do 26M aquí en Canal Barbanza. Moitas grazas a vos por darnos a oportunidade de explicar o noso programa. Gracias. Ata aquí o especial programa do 26M. Mañán virán ao programa os candidatos con representación municipal do municipio de Rianxo. Pasen unha boa noite.